Xa é unha das citas gastronómicas marcadas en vermello en todas as festas deste tipo que se celebran no Barbanza, a que cada ano se achega un maior número de persoas. A festa, que organiza a Asociación Gastronómica e Cultural da Festa do Mexillón de Rianxo e o Club de Remo, desenvolverase durante toda a fin de semana, nunha carpa instalada para a ocasión no Campo de Arriba. O sábado a degustación arrancará a partir das 8 da tarde e o domingo a 1 do mediodía. Serviránse unhas 4 toneladas de mexillón, cociñado en diferentes receitas. Como en edicións anteriores, a organización puxo moito empeño en que o produto contase coas máximas garantías a través da súa certificación de OP. Vamos a ter un mexillón das mesmas calidades, con a mesma textura, con mismo potencial que en outras edicións, eso que non dude nadie. O único que nos queda un pouco a dúda, o mellor é o da cuncha, porque, claro, o mexillón ahora mismo está moi baixo, entonces, pois, de alguma maneira estamos mirando a zona que máis ou menos poida estar mellor para presentar un produto de moita calidade. Dende o Concello, unha das entidades colaboradoras tamén coa festa, animan a acudir esta vindeira fin de semana a Rianxo e degustar así un produto característico da nosa ría, e contribuir tamén ao financiamento do Club de Remo local, que foi a orixe principal da festa. Que estamos encantados, vamos pola edición número 12 e por parte do Concello, bueno, é dicir, estamos ano tras ano esperando a que chegue o mes de agosto, que case sempre, se non recordo mal, sempre en torno ao primeiro fin de semana de agosto. A par da propia degustación, a organización deseñou tamén un amplo abano de actividades paralelas, nas que destaca para a noite do sábado a actuación do grupo folk Mediarea.